Ola, como están? Só se levantou parcialmente o segredo de sumario, pero que se coñeza toda agora da Operación Pokémon está a dar para moito. El Correo Gallego desvela hoxe novos datos sobre a instrución dos que sae bastante mal parado o concelleiro compostelán de Deportes, e que ao parecer Adrián Varela chegou a exixirlle a Vendex o despido dunha traballadora. Segundo el Correo Gallego, o edil fixo esa petición porque a traballadora está casada cun sindicalista que lle resultaba molesto. O sumario tamén recolle as presións exercidas por Adrián Varela para que o seu pai mantivera un posto de traballo en Vendex. Segundo el Correo Gallego, o edil de Deportes será o principal contacto desta empresa no Concello de Santiago xunto co entón asesor do alcalde Ángel Espadas. Ao parecer, as relacións de Varela ca trama eran tan estreitas que ata o propio Espadas chegou a advertirlle do perigo das súas maniobras. Iso sí, tanto o ex-xefe de gabinete como o concelleiro de Deportes realizaron varias viaxes xunto cas súas parellas financiadas pola empresa Vendex. Na súa maioría eran desprazamentos como convidados para ver partidos do Obradoiro, en pago polas supostas xestións que realizaban para acadar cartos pro club. Doutra banda, o exalcalde Gerardo Conderroa quixo defender a súa inocencia na trama e negou terlle pedido a algunha empresa que contratara a un familiar. O rexedor denuncia a indefensión a que se atopa pola decisión da xuíza Pilar de Lara de levantar só parcialmente o segredo de sumario, porque seguen sen coñecerse as aclaracións que el mesmo fixo nas súas comparecencias ante a maxistrada. No Pazo de Raxoi sucédenos esta mañá reaccións ao publicado por el Correo Gallego en relación ao concelleiro de Deportes. A Xunta de Persoal do Concello solicitou o cese fulminante de Adrián Varela polo seu comportamento antidemocrático ao intentar despedir a muller dun sindicalista. Ademais, a CIGA adiantou a súa intención de levar ante a Xustiza Penal este caso. Mentres, o BNG emitiu un comunicado no que exixe a dimisión do edil de Deportes pola súa vontade de despedir a unha traballadora como din os nacionalistas represalia sindical. Na mesma liña pronunciouse o voceiro do PSOE, Paco Reyes. A diferencia é moi diferente de que non ten capacidade executiva a quen si a ten. Punto 1. Punto 2. É moi diferente unha petición, insisto, dunha empresa privada que solicita a que non está en goberno e, polo tanto, non pode favorecer unha empresa que diga se coñece a alguén que este no paro para poder traballar nesa empresa, a que un concelleiro no goberno pida que se despida, que se quede sin traballo a muller dun representante dos traballadores porque di que lles está molestando. Paréceme que é bastante diferente unha cuestión da outra. Pois esta tormenta política non é a única que lle afecta a Santiago. A capital galega viuse tamén golpeada por Petra, o nome que recibe a última cicloxénese explosiva que lle afecta a Galicia. Ventos de máis de 100 km/h e fortes chuvias son o resultado desa borrasca que, non se fagan ilusións, non será aínda a derradeira do inverno. Galicia está a vivir un inverno de borrascas continuas e, aínda que a peor parte a leva ao litoral, Santiago non está a ser inmune. Compostela sufriu os seus efectos da cicloxénese explosiva Petra, con ventos de ata 100 km/h e fortes chuvias. Unha alerta laranxa ante a que calquera precaución é pouca. Nunha alerta laranxa por vento, pois hai que tomar as precaucións debidas, sujetar cousas que poidan caer dos balcóns, fiestras, etc. E no posible, incluso durante a tarde, pois evitar sair da casa e, se podemos facelo, e en todo caso desplazarse con moito coidado. A de hoxe non vai ser a última cicloxénese explosiva do inverno. O tempo daranos mañá unha pequena tregua, pero pasaxeira. Mañá o peor vai estar no mar, porque chega o mar de fondo, é unha alerta vermella. En Compostela non haberá unhas alertas específicas, pero, bueno, se seguirá un mal tempo. E o xoves, pois, chega outra nova borrasca. Non parece que vai a ser tan intensa como esta, non parece que vai a provocar un temporal, pero, bueno, en definitiva, teremos outro día de vento e chuvia, e a temperatura sí subirá algo porque o xoves os ventos soprarán de componente sur. Xa perdemos a conta das borrascas que se teñen achegado neste inverno a Galicia, un mal tempo que ten a súa explicación científica. Temos moito aire frío na zona norte, ese vórtice polar que en Norteamérica pois descendeu un pouco a latitude e fai que o aire frío se estea desparramando polo Atlántico Norte e atópase co aire máis cálido do anticiclón dos Azores. En esa interfase entre ese aire moi frío e o aire cálido é onde se forman as borrascas. Digamos que hasta aí todo é normal, pero este ano esa diferencia de temperatura está sendo maior que outras veces e, polo tanto, as borrascas están sendo máis fortes e máis profundas. E iso pois provoca que se profundicen de xeito explosivo e que, bueno, pois estean afectándonos de xeito case que permanente. Polo momento, polo menos nos próximos 10 días, non parece que vai haber moitas diferencias. Así que xa o saben, cando menos por 10 días máis, non garden os paraugas e os abrigos. Todo apunta a que nos han seguir facendo moita falta. Pois as autoridades non deixan de lanzar mensaxes solicitando precaución ante a alerta laranxa. Ela sumouse
a voceira do Goberno local, María Pardo, que lembra algunhas medidas de protección que debemos adoptar ante o mal tempo. Se recomienda retirar los objetos que puedan caer a la rúa de los tejados, balcones, fiestas, así como pechar y asegurar bien las puertas, las ventanas y las persianas. Caminar preto a fachadas de edificios y vigilar la posible caída de objetos. Evitar pasar cerca de edificios ruinosos, árboles, paneles publicitarios, andamios y objetos que se puedan derribar por el viento. En caso de tener que usar el vehículo, informarse antes del estado de las carreteras y circular con precaución, especialmente pues, cuando se adelanta autobuses, camiones, por el fuerte impacto que el viento puede generar. No utilizar vehículos ligeros ni de poca estabilidad, como bicicletas o ciclomotores. Recomendacións de María Pardo nunha rolda de prensa na que deu conta das obras de mellora que se están acometendo no Parque das Cancelas. En resposta a unha bella demanda veciñal, o Concello está substituindo as escaleiras de madeira que eran moi esvaradizas. A actuación está sendo executada polos alumnos de xardinería do Obradoiro de Emprego Santiago Impulsa 2. Pese a que o Parque das Cancelas é relativamente novo, xa precisa algún retoque que ten que ver ca seguridade e que as escaleiras da zona verde eran de madeira e ca chuvia facíanse moi esvaradizas. Se habían ejecutado en su momento, no hace mucho tiempo, también hay que decirlo, con madera. Y ya veis pues, el estado en que estaba mucha de esta madera, aparte de no solamente del estado de podrida que estaba en muchos casos y que perdían los tramos, sino también la madera yo creo que no es una buena solución para este tipo de lugares porque aparte pues, se mojan, producen resbalones, el verdillo, etc. Unha advertencia que os veciños da zona xa lle fixeran a concelleira de Urbanismo. María Pardo botou man de 8 alumnos de xardinería dun obradoiro de emprego cofinanciado pola Xunta. Son eles os que levan 2 meses traballando na zona para substituir a madeira das escaleiras por granito. La sustitución de esas escaleras de madera por otras escaleras de granito se va a trabajar en 40 tramos, cada tramo tiene 6 escalones. Ahora mismo están rematados 14 tramos de estos 6 con 6 escalones cada uno y quedan pues el restante que son pues 36, ¿no? la parte restante. En el resto de los tramos se está retirando en este momento las maderas y se ha colocado piedra, pero no están finalizados porque con el tiempo que hay pues hay que fraguarlo. A actuación, que inclúe tamén o acondicionamento de sendas e camiños, estará rematada o 30 de abril. Nos parques de Vita e Ponte Pereda estáse a dar unha situación semellante ca madeira e, por iso, Pardo comprometeuse a substituíla ao longo deste 2014. E hoxe celebrouse unha nova reunión do Foro de Directores de Hotel, pero nun emprazamento distinto ao habitual. Os representantes do colectivo desprazáronse ata o Palacio de Congresos para coñecer as súas posibilidades, que un dos obxectivos do foro é dinamizar o turismo de congresos. Na reunión tamén participou a directora do Palacio de Congresos, Belén Montero. O Foro de Directores de Hotel entende que o turismo de congresos é unha boa alternativa para mellorar o sector en Compostela, sobre todo en temporada baixa. Iso sí, tamén entende que para que Santiago sexa elixida para a celebración deste tipo de eventos debe ter unha mellor conectividade. Neste sentido, o presidente de Hostelería Compostela insistiu na necesidade de reforzar o aeroporto de Lavacolla, o tempo que apostou por impulsar o uso do ferrocarril. Ao respecto, José Manuel Otero lembrou o acordo que ven a entidade de firmar con Renfe e que permitirá ofrecer paquetes turísticos de interese. Na reunión do Foro de Directores de Hotel tamén se volveu falar do proxecto de Hostelería Compostela para a nave 5 da Praza de Abastos. Otero pediulle ao Concello que reflexione e acepte o seu plan. Non é normal de que todo este proxecto se cambie por unha nave inteira que é de uso municipal, que é titularidade municipal, na cual se vayan a facer pois no seu lugar 8 bares de tapas e que isto sea pois o que vai a promocionar esta cidade a nivel turístico, por eso estamos aquí, pois, lógicamente analizando esta situación e ver pois como podemos facer pois para convencer esta representante do Concello pois para que se dé marcha atrás en este tema porque para nós é fundamental. E hoxe tamén é noticia a solicitude realizada polo xuíz Luís Alaez para cambiar de xulgado e abandonar a sala de instrucción número 3 que preside agora. Esta decisión suporía que a investigación sobre o accidente ferroviario de Angrois podería mudar de mans nas vindeiras semanas.
O Consello Xeral do Poder Xudicial prevé resolver a mediados deste mesmo mes o concurso no que se inscribe a praza que pediu o xuíz Luís Aláez, que sería no xulgado do penal número 1 de Santiago. Fontes xudiciais aseguran que esta petición é por motivos persoais e nada ten que ver ca investigación sobre o accidente do Albia. Confirman ademais que se o traslado lle fora concedido, habería posibilidades de que Aláez rematara a instrución da traxedia de Angroixa, que a incorporación á súa nova praza non tería por que ser inmediata. Imos agora aos concellos de Ames e de Oroso, que veñen de celebrar cada seu pleno municipal. A edil de Deportes amiense foi a protagonista da sesión, xa que tivo que comparecer a petición do PSOE para dar conta da xestión das escolas deportivas. Pola súa parte, o Executivo orosano acordou solicitarlle á Xunta unha liña de axudas para garantir o suministro de enerxía e auga. O último pleno celebrado en Ames estivo centrado na xestión das escolas deportivas do municipio. Eugenia Martín, concelleira de Deportes, compareceu na sesión a petición do PSOE para dar conta de varias cuestións. O voceiro socialista José Miñones preguntou, entre outros asuntos, polas baixas de usuarios e monitores ou a supervisión do funcionamento das actividades. A edil explicou que os pais dos rapaces sempre son avisados de calquera incidencia e defendeu que os pagos aos profesores se levan a cabo correctamente mediante nóminas. Tamén asegurou que a empresa Eulen, que xestiona as escolas, supón un gran aforro. Noutra orde de cousas, no pleno tamén se lle deu luz verde o regulamento do Servizo de Abastecemento e Saneamento e revisouse a alza un 1,19% o contrato do punto limpo e servizo de limpeza viaria. En Oroso, o Pleno Municipal aprobou a proposta da Alcaldía para que o colexio da localidade pase a chamarse CEIP Torrente Ballester de Sigüeiro e a Gardería Escola Infantil a Ulloa. Ademais, na sesión acordouse pedirlle á Xunta que habilite unha liña de axudas para garantir un servizo mínimo de subministro de enerxía e de auga. Por outra parte, a través dunha moción do BNG, aprobouse unha proposta contra a suba das cotizacións dos autónomos dictada polo Goberno. A un mes do martes de Antroido xa está aberto o prazo para inscribirse no desfile que agardemos este ano non veña marcado pola chuvia. O concelleiro de Festas Fran Noia deu a coñecer as bases para presentarse nesta cabalgata e tamén para o concurso infantil de disfraces que se celebrará o domingo día 2 de marzo. Aínda que o edil agarda baixar de novo orzamento para estas festas, mantense a contía dos premios, que suman máis de 12.000 euros. Vayan preparando as máscaras, as caretas e os disfraces porque estamos a menos dun mes do Antroido. O Concello xa ten aberto o prazo para inscribirse no desfile do martes de Carnaval, no que se manteñen as mesmas categorías e a mesma contía de premios. Os máis elevados, de 2.000 euros, serán para carrozas e comparsas. Como vedes, os premios non fixen a suma de todo, pero bueno, é un importe importante. Simplemente dicir que hai premios para carrozas, comparsas, grupos, parellas e tamén disfraz individual e despois comparsas procedentes do Concello de Santiago. Non dicir que o precio máximo, o premio máximo son 2.000 euros, que é tanto o primeiro premio de carrozas como de comparsas, e que logo, bueno, pois van baixando ata 5 premios en carrozas, 4 en comparsas, 3 en grupos, 3 en parellas, e logo 3 tamén individual e nas comparsas de Santiago. Como é habitual, o desfile comezará ás 5:30 da tarde na estación do ferrocarril e percorrerá as principais rúas do ensanche para rematar en Xoán Carlos I. O prazo para inscribirse pecharase ás 2 da tarde do luns 3 de marzo. O concelleiro tamén confirmou que os centros socioculturais están a preparar 2 comparsas que desfilarán no martes de Antroido. Todo o que queira unirse está a tempo. A información sobre como participar e sobre a elaboración dos disfraces pódese atopar nos propios centros. En canto ao concurso infantil de disfraces, terá lugar na Sala Capitol o domingo día 2. Neste caso, a inscrición poderase facer o mesmo día da festa. Máis cousas, amosar que as axudas que recibe Manos Unidas chegan ao seu destino e serven para cambiar a vida de moitas persoas. É o obxectivo da exposición que puxo en marcha a entidade nun local cedido na Rúa de Xeneral Pardiñas. A mostra reúne fotografías de algúns dos proxectos que Manos Unidas xa ten concluídos e está presidida por un escaparate que é unha metáfora do que quere facer realidade este ano, a construción dunha escola na India. Soñando un futuro é o título da exposición que Manos Unidas ten instalada nun local cedido no número 30 da Rúa de Xeneral Pardiñas, unha mostra que quere amosar os proxectos vinculados á infancia que a ONG xa fixo realidade.
Trátase de demostrar que os donativos que recibe a entidade chegan ao seu destino e cambian moitas vidas. Hai un control exhaustivo. Ás veces parécenos casi imposible de cumprir, porque as facturas teñen que vir con notarios e conseguir ali unha factura que veña dun notario nos lugares remotos, porque os proxectos están feitos nos lugares moi pobres. Camboya, Serra Leona, Filipinas, Haití son algúns dos países nos que Manos Unidas traballa cos cativos loitando contra a prostitución infantil, a escravitude ou os nenos soldados. Porque son nenas que están en condicións de esclavitud no servicio doméstico. Este caso é en Haití, pero eu estuve en Marruecos e vin un proxecto igual que este. Son nenas que tamén traballan no servicio doméstico desde os 7 anos, en condicións sin descanso, sin horario, solo pola manutención. Entón, estas nenas, en moitas ocasións, son acusadas de roubo ou sufren abusos non só físicos, senón tamén sexuais, e as botan á rúa. Pero ademais de dar conta do xa feito, Manos Unidas quere presentar o seu proxecto para este ano, a construcción dunha escola na India. Dela aínda non hai foto, pero si un escaparate que é toda unha metáfora. A idea, como é a reconstrucción dunha escola, por eso están os escombros, máis que nada a idea da destrucción ou da nada, poder sacar algo en limpo. Tamén os brotes verdes por dar esperanza, ou as mans que coa axuda de todas as mans de Manos Unidas, conseguilo, que é o que queremos. A escola atenderá a máis de 500.000 de nenos. Para que sexa unha realidade, a ONG precisa algo máis de 100.000 euros. De familias moi pobres que viven por debaixo do umbral da pobreza, un 4% son nenos parias ou dalits, son desde as castas, fora das castas, que non teñen dereito a nada, non teñen dereito ni siquiera a educación. Entón é a construcción e reconstrucción, porque había unha escola bella totalmente derruída que queremos levantar. Son 7 aulas. A exposición estará aberta de balde ata o 15 de febreiro. Nos 2 vindeiros sábados, no mesmo local de General Pardiñas, haberá contacontos para os máis pequenos. Para os que queiran colaborar, Manos Unidas ten á venda diferente material como bolsas, cadernos ou libros. Botámoslle xa un ollo á nosa axenda cultural. Volvemos falar do tempo. Meteo Galicia concrétanos cales son as previsións para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá nunha zona de transición á espera dunha nova fronte que nos afectará na madrugada. Así os ceos quedarán cubertos con chuvias generalizadas en toda a comunidade e o vento soprará forte do sudoeste. As temperaturas mínimas subirán e as máximas non cambiarán. No xoves, unha borrasca deixará un novo episodio de ventos e chuvias intensas que serán de neve por riba dos 800 metros. As temperaturas subirán de xeito entre lixeiro e moderado, especialmente as mínimas. Pro venres agárdanse ceos anubrados con chubascos máis frecuentes nas provincias atlánticas. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. O vento será do sudoeste moderado. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos, os ventos soprarán do sudoeste entre fortes e moderados. As temperaturas máximas manteránse en 10 graus e as mínimas subirán ata os 7.
No xoves os ceos estarán anubrados con chubascos e os ventos serán fortes do sur pola mañá e do oeste pola tarde. As temperaturas subirán quedando a máxima en 13 graus e a mínima en 12. Os ceos estarán anubrados no venres, con chuvias que serán máis intensas pola noite. O vento será frouxo do oeste pola mañá e moderado do sudoeste pola tarde. As temperaturas baixarán, a máxima será de 10 graus e a mínima quedará en 6. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas, non se movan, que volvemos nun minuto co preguntoiro. Hoxe conversamos co xerente da área de Xestión Integrada Sanitaria de Santiago, con Luis Verde.